Xa estamos. Sí. Bueno, Anda. feliz ano, antes de Feliz nada, ano. feliz ano. Aí está Feliz Alba, ano. a nosa xefa Gloria. Hoxe a nosa xefa eu creo que veu facer bulto, porque como estamos poucos no programa, dixo, vou facer o bulto para que non parezan tan pouquiñas, non? Pero si Nieves. moitísimas nieves son aquí, que nos queren comer entre estas dúas. Bueno, Moitas nada. este vídeo para facer un anuncio que oficial, este é un anuncio oficial que en 2017 temos un propósito, que é ser youtubers. Entón, bueno, primeiro, teremos que traer un pau selfie ou algo, porque senón o meu brazo non dá para tanto. Hai que pedirlle ao Reis. Estamos a Pero tempo. entonces que dices que imos ser en 2017? Youtubers. Ah, vale, que non me pillara. La tarde youtubers. Entón, bueno, vedes que estamos a salvo aquí, non? Porque Non te aganches, saímos todos. Feliz ano. entón, hoxe estamos nos gravando camiñando porque creemos que é o máis profesional. Os youtubers se gravan mentres van ao sitio e imos xantar. Entón, o que queremos avisarvos é que hoxe inauguramos a nosa canle de YouTube cun vídeo que ten que ver co concurso de hoxe. Podes avanzar algo, ti, para que non fale todo? Que queremos? Poñer a toma falsa ou queremos poñer o No, vídeo todo, real? todo vídeo real. Imos subir todo sobre o concurso que temos preparado para hoxe, que o gravamos o viernes. Cando estaban ainda Alberto e Ricardo. Alberto ten un momentazo aí, que ides vivir, vos tamén. Entón, despois xa veredes, Bueno, xa entón- veredes o que colgamos. Imos rematar o vídeo dicindo que din os youtubers profesionais que se vos gusta o vídeo dadelle a like E suscribidevos. e suscribiremos e quedamos no seguinte vídeo.